facer dúas cousas. Ou sacarse o zapato, ou emocionarse tanto, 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 para ver se imita tanto, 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 o que non asume estas cousas. Quero decir que, señoría... Perdón un momento, señor Beira. Señor Beira. Señor Beiras. Perdón un momento, presidente. Perdón un momento. Señor Beiras. Señor Beiras. Señor Beiras. Perdón un momento, señor Beiras. Vostede é un diputado con dereitos e obrigas e unha delas é a de manter a orde e a disciplina parlamentaria. Polo tanto, prego e responsabilidade. Me parece moi ben. Señores, vamos a continuar con tranquilidade esta sesión. Señor presidente, pode continuar. Non me gustaría ter que seguir chamando a orde. Faga o favor. Xa ve, señor Jorquera,